Imos ver unha Tula Toddler. Esta é a mochila das familias super porteadoras, vale? Esta a Beko, calquera mochila tipo Toddler é para familias que xa portearon con fularsa ou portearon con mochila evolutiva, chega un momento no que se lles queda curta, vale? Esta é un portabebés pensado para nenos e nenas a partir dos 18 meses, máis ou menos ata os 5 anos, vale? Se pode portear. Ata os 22 kilos é o que recomenda a mochila. Bueno, vou portear as costas, me resulta máis cómodo xa, a partir de certo peso, moito máis cómodo portear as costas, e o que fago é axustar a mochila á miña cadeira, colocala sobre a cadeira e rematar o axuste. Fixadevos que o panel queda, bueno, o máis simétrico posible, vale? Deixamos un pouquiño de marxe nos tirantes, porque nos vai ser máis fácil colocalos cando teñamos o noso neno ou a nosa nena. E vou pedir a colaboración da miña axudante. Elsa ten casi 6 anos e pesa un pouquiño máis de 22 kilos. Vades ver que a partir dos 2 anos son super colaboradores porteando. Preparada, Elsa? Imos aló a espalda, ok. Botamos un pouquiño, inclinamos un pouquiño o noso corpo cara adiante, non demasiado, pero si un pouquiño cara adiante, e subimos o panel, asegurándonos de que chegue, pasa os braciños cara adiante, Elsa, porfa, eso é, asegurándonos de que chegue o máis alto que sexa posible. Unha vez aquí, o peque xa pode repousar sobre a mochila. Fixaremos como vai colocándose automáticamente a súa cadeira bascula, vale? Dende aquí, axustamos no frente e unha vez axustado no frente, rematamos axuste en cada un dos tirantes. Buscade a vosa comodidade, de acordo? As mochilas sempre se poden subir e baixar nos tirantes, así que buscade o sitio que vos sexa máis cómodo. Aquí está a Elsiña colocada e imos afloxar, imos quitar a mochila, vale? Facémolo do seguinte xeito. Afloxamos en cada un dos lados, fixadevos aí estas solapiñas, afloxamos, abrimos, baixamos, e dende aquí, unha nena que se desencarama. E listo,